A deputada e voceira de Pesca no Parlamento Galego, Monse Prado, presentou unha pregunta na última Comisión de Pesca relativa á construción dunha depuradora de marisco, que promove unha empresa privada no porto de Castiñeiras. Para a nacionalista, a actuación está a causar unha gran preocupación entre a veciñanza desta parroquia ribeirense, ao levarse a cabo no bordo do litoral, e sen contar coa licenza municipal preceptiva, e polo tanto incorrendo nunha ilegalidade. Unha razón máis que suficiente, segundo ela, para pedir a súa paralización. Instrumentos legais e informes en principio negativos hainos, o que parece que non hai é a intención por parte de Portos de Galiza, que vostede aquí hoxe representa, de paralizar esta actuación que, como veño de explicar, pois ten ca oposición de toda unha veciñanza que non quere que un espazo propio deles de disfrute, como é o Peirao, como é a praia de Castiñeiras ou como é a continuación a do Castro, pois que poida ter unha actuación con este nivel de afectación xusto encima do borde literal. E vostede nos que dixera con claridade se van seguir dándolle para adiante ou van paralizar definitivamente esta actuación. La concesión está concedida, con lo cual, para poder seguir adelante, necesita la licencia de obra y todas las autorizaciones pertinentes. Las autorizaciones que consigue salen adelante. En principio no hay ningún motivo para volver para atrás esta concesión.